Señorías, señor Feijóo, quixera, agora que estamos casi no final da legislatura, no final deste período de sesións, facer balanzo de como o seu goberno afronta os problemas que ten o noso país. E para iso, permítame que use a hemeroteca. Feijóo culpa aos cidadáns de xenerar aglomeracións nas vacunacións masivas. Feijóo culpa a Portugal dos rebrotes en concellos do sur. Feijóo culpa o Goberno das novas medidas restrictivas que tome a Xunta ante a COVID. Feijóo culpa os cidadáns dos rebrotes. Feijóo responsabiliza o Goberno pola espera en atención primaria. Feijóo acusa a oposición de poñer en risco a sanidade. Feijóo responsabiliza aos universitarios do aumento dos casos. Feijóo atribúe ás familias a disminución do uso do galego entre os nenos. Feijóo culpa a crise do aumento de horas lectivas. Feijóo culpa a cidadanía do repunte do coronavirus en Galiza despois do Nadal. Feijóo acusa a oposición de mentir no baleirado dos encoros. Feijóo culpa a industria do baixo crecemento económico. Feijóo culpa a unha transición ideolóxica abrupta do peche das Pontes. Feijóo culpa o Goberno dos problemas da industria. Feijóo culpa a Alcoa e a Navantia do parón económico de Galiza. Feijóo tamén culpa a Alcoa da perda de incentivos eléctricos que o aboca o peche. Feijóo culpa a Zapatero do prezo da luz e rexeita por insolidaria a tarifa eléctrica galega que pide o BNG. Esta noticia non é do ano 2009, é do ano 2021, señor Feijóo. Feijóo cree que o BNG e o PSOE son os responsables da crise industrial de Galiza. A Xunta culpa a Portugal e o mal tempo dos incendios. Feijóo culpa a Cataluña pola pugna autonómica pola financiación. Feijóo culpa da quebra das caixas aos directivos. Feijóo culpa o Banco de España da ruína das caixas galegas. Feijóo culpa a Vox da entrada do BNG no Congreso. Podería seguir durante horas. Feijóo acusa, Feijóo acusa, Feijóo acusa, porque a iso se reduce a súa acción de goberno, a buscar culpables porque é incapaz de dar solucións. E entón estende o seu dedo acusador e busca culpables. E culpa a cidadanía, culpa ao BNG, culpa ás empresas, culpa a crise, culpa a Portugal, culpa a Cataluña e agora, como non goberna o PP no Estado, tamén ten a Moncloa como comodín. É, desde logo, unha maneira inútil de enfrentar os problemas que ten Galiza. E por iso lle pregunto se cree que está vostede sendo útil para solucionar os problemas que ten este país. E xa lle digo que perda toda a esperanza, porque pode poñer en marcha todas as campañas obsesivas que queira contra o BNG, que non vai frear o avance desta forza política e, desde logo, non nos vai calar neste Parlamento. E mire, é que sabe que pasa? É que a súa obsesión por buscar culpables non empezou hai un ano. É que empezou desde que se sentou na presidencia da Xunta de Galiza, onde leva sistemáticamente botando balóns fora cada vez que hai un problema e sin dar alternativas para este país. Fíxense que balance. Feijóo é o campeón de todo. Pero campeón de que? Sí, 14.000 empregos perdidos na industria, máis de 17.000 empregos perdidos no agro e na pesca, 200.000 mozos e mozas que colleron as maletas e dinos que gracias a él todo vai vento en popa. Pois non, señor Feijóo, deixe de pisar moqueta e pise a realidade dos galegos e das galegas que están pasando por un momento moi fastidiado. E sí, supoño que, ademais, hoxe volveremos a ver o que se repite en case todas as sesións de control, que no seu último turno, cando xa non temos réplica, pois virá aquí a seguir con esa campaña de ataques, difamación contra o BNG, porque está vostede hiperventilando contra o BNG. E nós o que lle pedimos, é que na súa réplica nos explique onde están as solucións para Alcoa, señor Feijóo.
porque o seu goberno podía liderar a intervención pública, pero non o fai. O único que quere é liderar as críticas e necesitamos un goberno que goberne. Queremos saber onde están as súas solucións. Onde están as súas solucións para os produtores deste país? Porque o seu goberno podía facer dúas cousas: axudas para axudarlles a compensar o incremento dos prezos e sentar a industria, a distribución e os produtores para garantirlles uns prezos xustos. Pero onde están as súas solucións, señor Feijóo? Podía tamén vostede contratar a máis profesionais para o sistema sanitario, pero prefire seguir tendo unha sanidade onde nos seus orzamentos se rebaixa o investimento que se vai facer en atención primaria. Ou podía tamén vostede, señor Feijóo, sumarse á defensa dunha tarifa eléctrica galega para que nos beneficiemos da produción enerxética do país, para que en vez de seguir abrazado o lobby eléctrico, abrace os intereses dos galegos e das galegas. Esa sería unha boa medida, señor Feijóo. Ou podía tamén darlle alternativas á xente moza. Sería, desde logo, unha boa noticia que agora que estamos acabando este período de sesións nos demostrara que vai empezar a tomarse en serio Galiza, porque tomarse en serio Galiza significa gobernar, non vir a este Parlamento a buscar culpables nin a difamar o BNG e a súa portavoz. Goberne, señor Feijóo, que para iso lle deron a confianza aos galegos e as galegas.